Vale, ben, moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias por estar hoxe aquí neste pequeno acto, pero grande desde o punto de vista do simbolismo, no que queremos facer unha homenaxe a todas aquelas persoas que levan loitando na defensa dos intereses de Galiza. E hoxe quería empezar esta intervención facendo falando dunha teoría que coñecedes, porque houve algún momento en que se divulgou moito e que decía que todas as persoas no mundo estábamos conectadas simplemente por 6 grados de separación. Agora que vexo ali no fondo é como si decimos que entre Goretti San Martín e Dilma Rousseff por só hai 6 persoas no medio e que, por o tanto, todos e todas temos esos puntos de conexión. Eu sei moi ben que hai moitas persoas que creen que isto é unha lenda urbana, pero realmente están falando de algo no que eu, por o menos, considero que é importante, e son os puntos de conexión. Os puntos de conexión non só que temos entre as persoas, sino tamén os puntos de conexión entre todas as loitas xustas. E hoxe é unha boa mostra desos puntos de conexión, porque conmemoramos realmente unha triple efeméride. Tal día como hoxe de 1969, clientes do bar de Stonewall de New York, frecuentado por persoas homosexuais e transexuais, fixéronlle frente a un abuso policial e de aí desencadenáronse 2 días de protestas que deron lugar a esa marcha do 1 de xullo, motivo polo que hoxe se conmemora en todo o mundo o Día do Orgullo LGBTI. Pero tamén, tal día como hoxe, pero do ano 1984, os restos de Castelao voltaban a Galiza da man dos herdeiros de que no condenaran o exilio. Hai un relato oficial daquel día, e hai un relato real, o relato o que tamén lle deu voz Tereixa Navaza, que fixo que fora presente nos medios públicos os centos de militantes do nacionalismo que se amoreaban nos arredores de Bonaval, galegos e galegas que a quen os porrazos da policía non lle permitiron honrar a quen foi un dos constructores do nacionalismo contemporáneo. Aquel ano, Uxío Novoneira denunciaba o intento de manipulación da figura de Castelao soterrando en Bonaval. Hoxe temos que seguir denunciando a manipulación de Castelao coa entrega dunhas medallas que levan o seu nome por parte dun goberno galego e dun presidente que pisotean a memoria, a obra e o ideario político de Castelao todos os días. Pero hoxe tamén conmemoramos unha terceira efeméride. En 1936, tal día como hoxe, aprobábase en plebiscito o Estatuto de Galiza. E precisamente con este motivo queremos render homenaxe ás mulleres e homes que fixeron posible aquel paso que foi o Estatuto. E facémolo nun lugar especial, porque aquí neste edificio estaba a imprenta NOS dirixida por Ángel Casal, pero sería inxusto referenciar esa imprenta e ese traballo só en Ángel Casal. Hai mulleres que tamén é preciso nomear, como María Miramontes, que foi unha peza clave en todo ese momento, en toda a actividade da xeración NOS. Ángel Casal, naquela altura, era alcalde nacionalista de Santiago e sería un dos integrantes da comisión que xusto na véspera do golpe militar do franquismo, é dicir, o 17 de xullo de 1936, levaría en man o estatuto aprobado en referéndum desde Galiza a Madrid, rexistrando nas Cortes. Xunto a él houbo outras persoas que tamén hoxe queremos recordar nesta homenaxe, que traballaron a prol do recoñecemento de Galiza como nación, que volcaron o seu esforzo nesa campaña pro estatuto, e un deles pois foi Alexandre Bóveda. Quero determe nel non tanto para falar da súa importante aportación como economista ou como responsable de organización do Partido Galeguista, sino porque Bóveda é un exemplo do que significa o compromiso con Galiza. De feito, hai 2 momentos na súa vida que ilustran perfectamente ese compromiso co país.
O primeiro é cando Bóveda, que tiña uns 24 anos, gaña con número 5 unha das 10 prazas de xefe de contabilidade de Facenda. O presidente dese tribunal fíxolle saber naquel momento que o propio ministro tiña moito interese en que desempeñara o seu traballo en Madrid cunha alta responsabilidade nos ministerios. A resposta de Alexandre Bóveda foi que el, onde quería traballar, non era na capital de España, sino en Galiza, no seu país, para poder defender a súa terra. O segundo momento da biografía de Bóveda, coñecédelo tamén moi ben todos e todas vós. A miña patria natural é Galicia, amoa fervorosamente, xamais a traicionaría, aínda que me concedesen séculos de vida. Son as palabras que Alexandre Bóveda pronunciou naquel xuicio sumarísimo que se lle fai no Salón de Actos da Deputación de Pontevedra. Son as últimas palabras que Bóveda pronuncia diante daquel tribunal militar pouco antes de que o fusilen diante dun piñeiro na Caeira. Entre este primeiro momento e o último pasaron 9 anos que son 9 anos de compromiso e Bóveda foi sin dúbida unha desas persoas representativas non só da dignidade deste país, sino tamén da represión franquista. E hoxe aquí tamén é necesario decir alto e claro diante deste espazo simbólico que foi esa imprenta nos, nun lugar de liberdade, de luz, de defensa de Galiza, temos que decir que o BNG de ningunha maneira vai permitir que a familia Franco sexa indemnizada por recuperar os bens que foron espoliados polo franquismo. Non van recibir ni un só euro do pobo galego, ni un só euro público polo feito de devolver uns bens que foron roubados e espoliados ao pobo galego. Unha indemnización aos herdeiros de Franco sería un insulto ás víctimas, unha lavazada na nosa memoria e unha indecencia que non podemos permitir. O Pazo de Meirás, a Casa de Cornide, as esculturas de Abraham e Isaac teñen que ser devoltas o antes posible e sen ningún coste algún. Eu agardo que o Partido Popular sexa capaz de entender algo tan elemental e non ir en contra da dignidade das víctimas e da nosa dignidade como cidadáns. Porque, evidentemente, temos informes que avalan que hai maneiras de devolver esos bens sin que sexa necesario ningún tipo de indemnización e aí tamén hai que recoñecerlle o traballo que fixo Goretti San Martín na Deputación da Coruña e todo o traballo que fixeron os militares nacionalistas. Militantes nacionalistas que algúns están denunciados pola familia Franco precisamente por facer un acto de liberdade. Para todos e todas eles pido vos un forte aplauso porque eles son que empuxeron realmente este tema sobre a mesa. Pero nós tamén queremos volver a recordar que significaron estos anos, porque é evidente que o que non somos hoxe non se entendería sen a contribución desa etapa luminosa, desa xeración de xente valente, que non tiña outro propósito que facer deste país unha nación soberana e unha sociedade culta, democrática, nunha terra próspera. E hoxe non hai nin na Xunta de Galiza, nin en todo o Partido Popular, nin unha soa persoa que sexa nin tan siquera capaz de imaginar o país que tiñan na cabeza todas aquelas mulleres e aqueles homes que fixeron posible iniciar ese paso no recoñecemento dos nosos dereitos como país a través do proceso do Estatuto do 36. E isto explica esta falta de visión de país, esta falta de proxecto de país, explica que hoxe estemos como estamos. Os anos 30 eran anos tamén convulsos, onde o nacionalismo galego xa tiña obxectivos políticos moi claros. Naquel momento o nacionalismo non falaba dun Estado federal, sino que falaba dun Estado confederal ou dunha federación ibérica de nacións onde realmente se recoñecera soberanía política para as nacións do Estado. Mas tamén naquel momento o nacionalismo tivo a lucidez de saber que había que ir dando pasos nunha dirección, que había que alcanzar esos soños con realismo.
sen renunciar a ninguna idea, mais sabendo que o camiño faise paso a paso. E, finalmente, o Partido Galeguista, Bóveda, Castelao, toda esa xeración, opta por facer unha contribución fundamental ao país. A contribución de organizar, elevar a dirección política de todo o proceso estatutario, en definitiva, de facer de motor daquel estatuto. É unha evidencia histórica que, sin a empeño e o inxente traballo que fixo o Partido Galeguista e singularmente Castelao, Galiza non chegaría ao plebiscito e o Estatuto do 36 tampouco sería aprobado xa despois do golpe de Estado e en pleno proceso de guerra. Esta, eu creo que é tamén unha das responsabilidades que hoxe temos no nacionalismo galego. Levar desde xa o impulso político e social dun proceso que nos permita acadar un novo estatus político para Galiza, que nos vindeiros anos nos recoñeza como unha nación con capacidade para decidir sobre aqueles aspectos que son clave para mellorar a vida da xente e progresar colectivamente. Un proceso que debe ter como único límite a soberanía política que alcancen Euskadi e Cataluña. Non imos quedar ningún chanzo menos, pero para conseguir ese obxectivo político nos temos que poñer sobre a mesa as nosas propostas e as nosas alternativas. Teño claro que a tarefa non vai ser doada, pero tampouco creo que sexa máis difícil que a que tuvo que enfrontar naquel momento o Partido Galeguista, porque está nas nosas mans coller o futuro do país con ilusión e crear confianza nas posibilidades de Galiza. O contexto é diferente, a historia nunca se repite miméticamente, pero é certo que hoxe tamén vemos aquí puntos de conexión. Hai unha grave crise do réxime, unha crise que non se vai solucionar nin con mocións de censura, nin con cambios cosméticos. E hoxe sigue sendo igual de necesario que hai un ano, que hai 4, que hai 5 e que hai 40, unha fenda democrática que só é posible desde as nacións sen Estado. Por iso, desde o BNG, no día en que os galegos e as galegas votaron masivamente a prol da existencia dun pobo que quere autogobernarse, facemos un chamamento a dar un paso máis, a confiar en nos mesmas, a avanzar con decisión cara a un novo marco político que nos permita ter máis ferramentas para crear máis oportunidades, mellorar os servizos públicos, blindar os servizos sociais, defender a nosa lingua, a nosa cultura e dialogar en pé de igualdade co resto do mundo. Porque queremos realmente ter capacidade de decisión, tomar as rendas do noso futuro para construir unha vida mellor. Queremos ter capacidade de decisión para acabar co espolio enerxético e convertir a electricidade nun ben público e non na galiña de ouro duns poucos. Queremos ter capacidade de decisión para poñer fin a ese centralismo de amiguetes que alimenta a corrupción. Por certo, aquí parece que o PP non só tiña Caixa B, tamén tiña militancia B, vémolo estos días. Queremos ter capacidade de decisión para acabar cun modelo de financiamento que fai que o Estado recaude máis en Galiza do que logo inviste. Queremos ter capacidade de decisión para blindar dereitos sociais e laborais e poñer fin ao roubo de dereitos que se produciu e que nos están empobrecendo e precarizando. Queremos tamén ter capacidade de decisión para acabar coa vergoña de ter as pensións máis baixas do Estado. E tamén queremos ter capacidade de decisión para construir unha xustiza digna de tal nome. E non esa xustiza española que mete na cadea a persoas como, por exemplo, políticos cataláns por defender o dereito a decidir do seu pobo, mentres deixa nas rúas os violadores da manada condenados por unha violación. É unha auténtica vergoña. Quero parabenizar a iniciativa do Concello de Pontevedra de declarar a estas persoas non gratas nos seus concellos. Pero queremos que temos que estender esta proposta a toda Galiza e que sexa o propio Parlamento galego quen declare non gratas os 5 membros da manada e os 3 xuíces que acabaron amparando unha situación que é unha auténtica vergoña que nos humilla a todas as mulleres e que é antidemocrático.
E, por último, nos queremos ter capacidade de decisións porque somos cidadáns, non somos súbditas e, evidentemente, seguimos traballando por ser unha república, pero con apelido, unha república galega. Por iso, como vos dicía ao principio, temos que coller as rendas do futuro. Temos moitos puntos de conexión e moitas loitas. Todas as persoas que queren igualdade real, que defendemos os dereitos LGBTI, que queremos un modelo económico sustentable, por unha economía ao servizo das persoas, todas esas persoas teñen no BNG a súa alternativa, porque o bloque é o punto de conexión necesario para construir unha Galiza xusta e igualitaria. Moitas grazas.